Oiches, ti que lle dirías a quen pensa que o galego non vale para nada? Eu, que lle diría? Pois, non sei se lle diría nada. Ao mellor o que faría sería presentarlle a alguén interesante para que abrise un pouco os ollos e as orellas. Pois, podo propoñer eu unha persoa que desde logo interesante é. E se escoitades, igual comezades a pensar que podes ter outra perspectiva sobre o galego. Ti ainda és capaz de traer a quen, eu que sei, da lúa. Non, home, da lúa non. Pero se vos digo que hoxe traemos a Radio Cabanillas un convidado chegado desde o Xapón, Sí, home, desde o Xapón. E en que lle falamos? En inglés? pois mira, vaslle poder falar en galego. En serio? Hoxe temos connosco en Radio Cabanillas ni máis ni menos que o profesor Takekazu Asaka. Dentro sintonía. Moi boas tardes, profesor. Como lle chamamos? Profesor Asaka, Takekazu, como costume tratar no Xapón? Claro. Que rápido. Son Takekazu Asaka. Takekazu é nome, apelido é Asaka. Entonces, normalmente nos chamamos Asaka Takekazu. O primeiro é apelido, o segundo é nome. Estamoslle moi agradecidas de que viñese hoxe ao noso centro. É unha honra enorme que nos visite, pero imoslle contar primeiro aos nosos ointes un pouco do que sabemos de vostede. Takekazu Asaka é un grande embaixador da cultura galega no Xapón. Naceu nunha familia labrega da zona rural de Tokio. Na universidade estudou Economía Internacional, pero comezouse a centrar nun aspecto que lle chamaba moito a atención, a lingüística. Nestes anos da súa vida, Takekazu comezou a estudar sobre as linguas románicas e iniciouse no galego. No ano 1985 fixo a súa tese xa en románicas, para explicar o infinitivo conxugado no galego moderno. Dende que descubriu o galego e a nosa cultura e literatura, Asaka non deixou de traballar e aprender sobre a nosa lingua. Traduciu obras de grandes escritores galegos como Rosalía de Castro, Uxío Novoneira e Ramón Cabanillas, o escritor cambadés que lle dá nome ao noso instituto e que tamén é unha grande honra para nós. Tamén escribiu diversos libros para darlles aos nipóns a oportunidade de aprender o galego, como por exemplo, unha gramática do galego moderno en xaponés, unha guía da conversa en galego e un vocabulario básico da lingua galega. Konnichiwa, watashi tachi wa Xurxo Alicia Rodrigo. Bos días, profesor. Contenos, como descubriu vostede o galego? Sí. Voy a falar sobre lingua galega no ano 77, después del finalismo de Franco. Atopei un periódico a nossa terra, na Praça das Sibérias. Então, comprei por curiosidade, mais nada. O primeiro encontro foi língua escrita em galego, não é fora. Cal foi a súa motivación para levar a lingua galega ao seu país? Na minha terra, em Japão, o galego não vale nada para estudar. Então, eu queria estudar língua minoritária, como em Europa há muitas línguas minoritárias, catalã, sim, euskera, sim. Aqui, Galicia tem só 2 milhões de habitantes falam galegos. Então eu queria estudar mais profundamente língua minoritária, sobretudo o galego, nada mais. Castelhano não quero estudar uma língua de conquistadores. A América toda está língua de Espanha, castelhano ou espanhol. É melhor. A língua minoritária tem arma própria. Em cambio, o castelhano, como língua internacional, língua internacional e língua para comerciantes, como inglês, não tem arma, não tem culturas. Em cambio, o galego, eu penso que tem culturas profundas, mais nada. Como foi para vostede a diferenza cultural entre o Xapón e Galicia? A cultura japonesa é oriental, a cultura galesa ostentar, uma diferença bastante forte, mas não há nenhuma relação entre os dois países.
Ali no Xapón existen tamén linguas minoritarias como o galego? Sí, en Japón hay lengua japonés, pero a dialecto sur de Japón llamas Okinawa. Okinawa tiene dialecto. Norte de Japón, Hokkaido. Antes había una raza Ainu, pero Ainu no tiene letras. No letra como signo. Ahora no existe una letra. Falaba Ainu, pero Ainu a partir del siglo XIX tiene que aprender japonés. Entonces, ellos perdieron sus lenguas propias. Ahora, japonés, única lengua do Japón. Entre tantos autores que temos na literatura galega, por que escolleu a obra de Cabanillas? Porque, quiero decir, cuando asistí al seminario de Alonso Montero, él faló de Rosalía, Cabanillas, Pondal, etc. Entonces, ellos cantan mucho la primera obra de Cabanillas, Vento Mareiro. Tiene un tema muy nostálgico. Cuando yo viaje aquí en España, o sobre todo en Galicia, me interesa mucho cosa de Moriña o saudades. Entonces, acerqué a obra de él. Empecé a trabajar en Tomareiro y traducí de él, obra de él. Como é acollida a poesía de Ramón Cabanillas no Xapón? No sé, creo que es un pionero para traducir la literatura galega en Japón. Sabemos que, debido ao seu labor respecto ao galego, acaba de ser nomeado membro de honra da Real Academia Galega. Como recibe vostede esta noticia? Sí, tengo orgullo de nomearme como académico de honra. Estoy bien satisfecho, contento, pero tengo que trabajar más dentro de unos años. Seguro que habrá otro trabajo. Profesora Saca, preparamos esta entrevista cos nosos compañeiros da clase. Gustaríanos que, se lle parece, poidan facerles algunhas preguntas. No entiendo bien esto, pensé que... Boas tardes. Sí. Canto tardou vostede en traducir a obra de Cabanillas ao xaponés? Por ejemplo, año pasado fue editado el último libro mío sobre A Rosa de Cienfuegos. Tardé 3 a 4 años. Un librillo de 40 a 50 páginas, ¿no? Pero el verso es muy profundo. No puedo encontrar con diccionario, entonces pregunté muchas veces a nuestro profesor Paco de Ciencia de aquí. Sobre 2 o 3 años para traducir un librillo de 50 páginas. Moitas grazas. Outra pregunta? Que é o que máis lle custou aprender do galego? É o máis difícil? No, galego es fácil para aprender, porque yo estudié catalán, portugués, catalán o galego, casi todas mismas lenguas. Pero galego tiene una forma muy conservativa, como fala siempre dialecto y forma medievales. Claro que o galego tiene que conservar una forma antigua, da época de medievales. Cantan mucho de Martín Codas, daquela época sempre falava de coração. Cal é a súa comida favorita galega? Claro, gusta-me todo, pero sobre todo a mí me gusta cardo galego. Comida muy ligera, muy económica, tiene mucha energía. Para nós, para os japoneses têm muita energia para tomar cardo galego. E também a tua nai
fai sempre coro galego, no? Quando un día de inverno tomamos sempre carro galego, con carentiño, con quentinho. Hai algunha pregunta máis? Veña. Que é o que máis lle gusta de Galicia? Todo me gusta Galicia. Que de comida, de viño, De la cultura. cultura, baile, que En sí, en general. todo. Gustame moito. Pois agora xa coñecemos un pouco máis do profesor Takekazu Asaka. E, grazas a él, tamén da expansión do galego polo mundo. Así que non temos máis que darlle as grazas, de verdade, por ser tan xeneroso con nós con esta conversa no instituto. E tamén, claro, por levar o galego polo mundo. Arigato gozaimasu. De nada. Moitas grazas para todos. Paramos estos? Corto. Sí, sí, está.